Señoras e señores, son as 6:30 da tarde. Como cada tarde estamos cociñando en directo na televisión de Galicia. Como a cada tarde estamos na Voltas co Prato. E sí, dende hai 1 hora e media, dende exactamente 1 hora e 30 e pico minutos, estamos xa no verán. Un aplauso que estamos no verán, por favor. Estamos no verán, que bonito, que alegría, todo felicidade, sol, a xente polas terrazas, a xente vendo a televisión de Galicia na casa, vendo a Voltas co Prato. Por qué? Porque hoxe imos facer unha receita moi especial que vai estar nas nosas redes sociais, @Voltas co Prato. Xa sabedes que temos aí todo pendurado, receitas maravillosas e refrescantes que fan os nosos cociñeiros, así que pasen, por favor. Xulio e Begoña, un aplauso para eles. Bueno, oficialmente, ahora xa non hai volta atrás. Gusta cho verán? Sí, moito. Por qué? Polas verbenas. Polas verbenas. Polas verbenas. Trabuqueime, polas verbenas. Polas verbenas. A cada un gustalle polo que lle guste, eso é así. E a Begoña? A mí tamén, a mí gusta mo bravo. Gustache moito? Sí. Pero que pasa? Por que faz? Porque traballo moito no bravo. Traballas moito? Pero tamén faz cartos, ou? Sí, pero bueno. Tamén a boas verbenas, Vas as verbenas? Tamén, sí. Ti tes pinta de ser verbeneira? Sí, son. Ti tamén. Eu tamén. Eu son verbeneiro. Xa sabedes que o meu soño frustrado é cantar na Panorama. Hoxe temos unha petición especial, moi especial e moi de verán. Imos ver que nos trae Lola de Valga. Hola, son Lola de Valga. Ora veñen a época das vacacións e veñen meus netos pa casa. Quería a ver se os cociñeiros me daban algunhas ideas de como facer uns saladitos caseros e que sean sanos. Eu solo lle facer sándwiches de variados, uns pinchitos de frutas. Un bico para todos, gracias. Señoras e señores, no verán hai polos xeados. Baila, Xulio, baila. No, Baila, Xulio. Na bicicleta comigo, Xulio, na bicicleta, veño. Iso en paz. Veño. Eu quero bailar. Bueno, Lola de Valga, hoxe xeados, así que hoxe imos facer xeados de verán, xeados caseiros, que seguramente moita xente na casa diga, ou moitos avós e avós digan, agora remataron a clase os netos, teñen que vir á casa. Hoxe, ademais, remataron a clase. Sábelo ti, non? Estamos na línea do pánico. Sábelo ti tamén. Tamén. Pois para aliviar a liña do pánico de pais, nais, avós, aboas, tíos, tías, hoxe temos xeados caseiros. Como vas facer ti o teu xeado? Pois eu vou rizar o rizo, porque vou nos facer de chocolate. Buah, E vou nos bañar en chocolate. bueno. Xeado, chocolate, moi ben o ten que facer ben. Moi ben o ten que facer para superalo, porque ademais os cativos e as cativas o xeado de chocolate flipalles. Claro. Flipalles, a min, por exemplo, flipame. Bueno, pero o que ten Pero- ela tamén lle flipa aos Claro, rapaces. non sei que trae Begoña, teño unha lixeira sospeita vendes os amorodos aí. Pois tú algunha vez fixeches unhos petusuís clavados Ai. con cucharas? Ai. Pois vámonos facer, pero natural. Espera, Helado de petit suisse. vas facer o natural, O natural. o xeado de petit suisse? Sí. Seguramente a xente na casa moitas veces puxo os culleres, non? Sí, Veces clavados. meteu o petit suisse no Todos. congelador, Sí. os yogures estes de fresa e nata que nos encantan, que nos encantaban de pequeniños, que lle faltaba un pouquiño así, para ser grandes. O que non fixo, non tivo infancia. Non. Pois hoxe no Voltas co Prato, Begoña Vázquez vai facer xeados caseiros de amorodo e nata. É que veño a gañar hoxe. Uf. Sí, ven todos os días. Bueno, ven todos os días hai veces marcho frustrada. Bueno. Claro que lle vas facer, a vida é así, é Rebotada. dura. No, rebotada, non. Sí. Vamos a empezar a cociñar porque é o que quere a xente, é o que quere Galicia. Así que, señoras, señores, hoxe facemos xeados de verano a Voltas co Prato. Marchamos con Xulio Mato. Veña, imos aló. Ai, xeados. Bueno. Escoita, cantos xeados ides facer? Quero dicir, Seis. Seis. Eu seis. Teño seis Entón, moldes. Un pa convidada. Un outro pa pa convidada e 5 pa min. Vale, veña, mira. Vale. Sí, non? Mira, É así. este pa convidada, vale? O resto pa Vale, ti. perfecto, Mira, vale. é moi Cóntame. sinxelo. Facer xeados é super sinxelo. Non vamos ter esa cremosidade dos xeados italianos, artesanos, Claro. tal, non sei que, Os argentinos. porque fai falta os argentinos. Que son máis italianos, pero Son bueno. italianos. Sí, pero como que son vos. Bueno, facendo ingredientes xeados. moi sinxelos. Mira, eu teño un poquinho de extracto de vainilla, azúcar moído, Vale. cacao e un poquinho de fariña de millo. E despois a amendua, que iso vai ir aparte. Amendo vale? tela xa picadiña, non? É a amendua Claro. picada, que topámola así no Trituradinha, supermercado, e despois teño un poquinho de galleta que vou triturar tamén, e un poquinho de chocolate que van ser os meus toppings para decorar os xados. Vale, moi sinxelo, mira. 300 gramos de nata e 330 de leite, vale? 300 de nata e 330 de leite. Por favor, atención. A vos e a vos,
que sei que precisades moitas horas de entretemento para os cativos da casa. Isto é super rápido e Moi super fácil de sinxelo. facer, Mira, Facilísimo. o que che dixen, 120 gramos de azúcar moído, Vale. 300 de nata, 320 de leite. 330 de leite, 300 de nata, Perdón, sí. 120 de azúcar moído e 50 de cacao. Un cacao en polvo, do que temos no... Cacao, non preparado de... É un cacao. No, cacao. E poñémolo ao lume, Nata así desde frío, Cacao. como ves. e azúcar moído. E vámoslo poñer ao lume e que se vaya temperando. formando. Mira, e aquí teño, vamos a botar todo Esencia menos de vainilla, ahora para esencia de vainilla. Botando por fora este home, como me gusta. E aquí temos un poquinho de fariña de millo. Vale. Sí, de fariña de millo. Entón, para que o facemos? Para que se nos integre todo ben, para que non nos quede despois tan cuarteado, sabes? Moitas veces que quedan láminas de xeo polo medio da crema. para que non quede xeo. Bueno, a xente da casa está vendo aí debaixo as cantidades que lle tedes que botar. 50 gramos de cacao en pó, 25 gramos de amendo picada, 360 pon aí de leite, Xulio. E botaste 330, Eu non? botei 330, pero bueno, 300 mililitros igual. de nata, poden ser 360 ou 330, non pasa nada. En calquera caso, xa sabedes que vai estar pendurado nas redes sociais, así que moi atentos e atentas, porque Pode hai ser que que facer foran. xeados. Hai que facer. Pode ser que foran 360, pero non me collera máis que 330 na garrafa, E xa vexo que tedes aí o arroba voltas co prato, así que seguídenos e recordade que, como sempre, repartimos cartiños. 664-483-419, o teléfono da Voltas co prato. Chamade, por favor, porque queremos saber se vos facedes xeados na casa. A mí encantábame facer xeados, ainda me gusta. A vos, gústavos? Queredes compartir as vosas receitas de xeado? Pois chamade. 664-483-419. E hoxe temos dúas preguntas tan sinxelas, tan fáciles que ides levar os 100 euros, 50 dunha vez e 50 doutro. Chamade, por favor, que damos cartos. É que hoxe é o día máis bonito para regalar cartos. Sí, Porque rematou o porque col. rematou o col e sobre todo empezou o verán. Claro, hoxe, se tes 50 euros máis no peto, dis, Bueno, empezo de outra maneira. atende un pouco, que te vas por los cerros de Úbeda. Mira, mentras falabas, botei un poquinho de fariña de millo natural, vale? Sí, bien que lle botabas. E aquí teño fariña de millo refinada, un poquinho de auga, vale? O que vamos a facer que nos espese. Entón botamos unha pouquiña. Agora porque mesmo queremos que nos parece espese. un cacao, o sea, leite e cacao, nada Eso, máis. vamos ter unha textura que vai nos recordar o chocolate que tomamos cos churros, sabes? Sí. Vale. O dano novo. É un poquinho a mesma lógica da crema pasteleira, pero sin ovo nin nada. Sí. Que pasada. E isto é o que vai espesar, entendo, Isto despois que vai vai empezar a meter nos espesar, poliños. despois vamos a meter metes nos poliños, pero da seguinte maneira. Mira, eu voulle Sí. poñer primeiro. Vamos a poñer poliños. Amendo primeiro, a vale. amêndoa. Vale, máis ou menos, un poquinho menos da mitade. Porque o que quero é integrar a amêndoa. Pero escoita unha cousa. Non che, o sea, o cacao despois cando conxele vai facer que se pegue ben ao amendo, así? Sí, no, pero o que vou facer despois é botar o cacao e vou remexer vale. para integrar, Vale, vale? Pero para que teña- así calculo. para que Mira, teña por todos isto os xa está, Ves? Vale, pues veña. Xa está espeso, ves, como che decía, como un chocolate. Vale. Vale volcar agora. Podo volcar un para Sí, que pues vexas quero ver como vai. volca un. Ves, mira, e botamos dentro, unha culler, completamos, Vale. completamos o... Sí. Mira, vamos ter que retocar a cantidade, porque mira, ahora cun tenedor ou con calquera outra cousiña, metémoslle aquí e remexemos todo. Vale, cun garfo ti remexes, xa está. O sea, a clave é remexilo co garfo Remexo, e pero está. mira, baixa o nivel, entón eu teño que completar ese nivel. Vale, entón vai ser chocolate surprise. Sorpresa. Claro, vai ter ser sorpresa. Na casa. con amêndoa, pero Sí, podemos sí. botar o fruto seco ou sin fruto seco, Sí, como queiras. porque me fai moito chiste o fruto seco e agora poñémoslle a base, isto ten que ir Xa está o primeiro feito, Xa está o Vale. primeiro feito. Xa me estou emocionando. Pero mira, isto que sí, ten que ir agora unhas 3 ou 4 horiñas ao congelador. Pero eso non hai problema que temos maxia televisiva. Bueno, o que sí, o que che quería dicir antes, que non vai quedar tan cremoso como os xeados italianos que estamos afeitos, Claro. os artesáns galegos que son buenísimos tamén. Pero vai estar máis rico. Vai estar máis rico porque é moi natural, pero porque... É porque este fago eu tamén. Marcho con Begoña. Vamos deixar a Xulio Mato, por favor, porque xa se veu arriba. Vamos con Begoña. De verdad. Mira. Mira, ves? Mira que pedazo amorodo. Velo, pois xa non ves. É que con estes amorados vai estar rico sí ou sí. Está riquísimos Están amorodos. ricas, sí. Sí. É que están agora, vamos, perfectas. ahora están- Para cociñar, perfectas. Oh. Pois mira, eu teño un pouco de chocolate blanco e que Sí, o baño de María. o baño de María a derreter, Moi ben. que vai ser co que decore despois. Vale, entón, eu quero saber como faz os teus xeados Vale, de amorodos e nata. vale, vamos Pois que allá. sois de toda a vida.
Mira, naturais. eu non vou usar ninguna fécula, vale? Porque vou usar unha xelatina, vale? Porque normalmente o helado, así, moitas veces, parecía que cristalizaba e tal. Entón, usando un tipo de xelatina, neste caso é unha xelatina normal, destas que se fan as xelatinas que se xogan tamén os rapaces. A xelatina que xogamos peques, que fan así. Botones, neste caso. Mira, aquí teño 150 gramos de azúcar. Atentos ás cantidades, que é importante. Están aparecendo aí nas súas pantallas na casa, vale? A ver se me vou equivocar agora. 150 gramos de azúcar. 200 gramos de queixo. 200 gramos de queixo, de momento Un queixo crema. De momento vais ben. Creo que che quedan 300 gramos de amorodos, non? Pois mira, aquí os temos. Aí está, 300 gramos de amorodos. 300 gramos de amorodos, ben limpos, cortadiños. Que guai. Vamos a ir remexendo. Oh, que guai, por favor, Isto está riquísimo. De Facilísimo de facer. E sempre que se fai un doce, sempre hai que poñer unha puntiña de sal. Vamos a poñer unha puntiña de sal. Vale? Isto é o mítico de potenciar o sabor. Potenciar un poquinho o sabor, sí. Potenciamos o sabor con un pouquiño de sal, Un pouquiño de sal. E agora vamos a botar esta xelatina, que son 2 culleradas deses sobres de xelatina que nos veñen. Cantos sobres, perdón? Desas xelatinas. Sí, pero cantos sobres? Non leva sobres, non. 2 culleradas. 2 culleradas, vale, perfecto. E botámoslle a nata. É medio litro de nata. Vale. Ese medio litro aparto un vasiño. Vale, este vasiño aparto yo porque a xelatina non pode ferver. Para cortarlle a fervedura. Para cortarlle a fervedura. Antes de que ferva, o que fago é cortarlo con eso, para que me quede máis cremosiño. Eu creo que chegou o momento de que veña a ver isto Lola, porque imagino que estará alucinando aí detrás. Así que, por favor, que pase connosco Lola de Valga. Un aplauso para ela. Hola, Lola. Hola. Que tal, como estás? Moi ben. Bueno, Lola quería xeados. Bueno. E nós temos xeados caseiros, nivel moi profesional, Sí. Estes van estar boísimos. Son os mellores. E son moi fáciles de facer, Sí. Mira o que está facendo Begoña, vente. Contalle, Bego, Bueno, o vou que estás facer un facendo. xeado de queixo con fresas. E un poquinho de chocolate blanco. Eso xa me gusta máis. Sabes os petit suisse de toda a vida, pois vai ser estilo como o petit suisse. Estilo como petis. O sabor No, ten non que quedar máis ou menos igual. Ui, empezas ben. Estou fastidiada. salado. Empezas ben. Mira o que Pero está igual, dicindo. se hai que comer, se comen, No, xa, o problema é que quere ganar ela. Ah, bueno. Pero vamos a ver... Vai estar buenísimo. Sí, a idea do programa era facer xeados para os netos. Sí. Sabes? Fillos, netos, sobrinhos, entón claro, eu creo que isto para os netos moi ben. Sí, estupendo. O sea, para os netos ti faríalo, Sí. sin problema. Eles comigo. Eles contigo. Ese é o espírito do a voltas co prato. Claro, enredan tamén, manchan, claro, pero eso está ben. Sí, os nenos Eso tense que está ben, manchar. tense que Ti manchar, vas ter sí. si non tes netos. A partir de mañán teño 4 só. A partir de... A partir de mañán tes 4. Pois mira... Bueno, que son os que teño. Que son os que tes, pero vanchos 4 para a casa. Sí. Pois a partir de mañán, nós brindamos a oportunidade de que os entreteñas. É que eles encantalle tamén. Pois está, xa está. É moi bo meter os rapazos nas cociñas, é buenísimo, sí, porque aprenden así a tapar verduras e para todo, aprenden a andar con A todo. verdade é que sí, mira a mí Sí. que me meteron na cociña salín guiado, aprendido. Tú na cociña pouco tú para comer. Na cociña na no cociña plato. para comer. No plato estabas. Pero No plato estaba. No plato. Begoña, a túa proposta vai moi ben encaminhada, a min gústame moito, pero non sei se che falta algo. nada, vouno levantar un chisquiño e por vouno triturar. Levantar quere dicir que lle vai dar candela. Voulle dar candela. No seu idioma de Ríos, vale? Vai non levantar. Dalle candela. Pois levanta, dalle candela, mentras tanto marchamos con Xulio Mato. Veña, vamos alá, xunta Xulio. Hola, Hola, boas Julio. tardes, Julio. moi boas, benvida. Mira, pois isto xa co derradeiro, Sí. co Pero xa está derradeiro pa comer, poliño de chocolate, si ves, ten a textura dun chocolate á taza, e botei aquí unha pouquiña de amêndoa, miña e con este debilidade. tenedorciño, Espera. Escoitade, Lola, como dixaches, Lola? Que é a miña debilidade. O qué? O chocolate. Qué buena suerte, Begoña. Sí, estou fastidiada Bueno, xa. pero Begoña tamén non ten blanco, tamén me vale, eh? Bueno, Pero leva teño- moito amoroso. mira, aquí Tamén me teño gusta chocolate. o amoroso, eh? Mira, aquí teño un poquinho máis de chocolate que estou derretendo tamén, porque unha vez que fríe, bueno, bañar en chocolate, despois en galleta moída. Ya vou a picar, para que quede así unha parte de fora crujientiña, co chocolate calladiño. Xulio, unha cousa. E agora que os tes feitos, que vas? Mandalos á neveira? Ahora ten que ir á neveira... O congelador ou á neveira? No, congelador 4 horas. 4 horas? Claro, é un polo, é un helado. Comémolos para a semana. Congelado. Vale, pois... Ten que facer moita máxia, cañotas. Vamos a deixar sitio a Xulio, vente por aquí, porque Xulio vai levar iso ao congelador. Eu teño que preguntarche cal das dúas receitas crees que che pode gustar máis. Creo que xa o dixetes.
Creo que é un formalismo. Ti pode ser cordial, pode facer como os políticos. Non, os dous, pode dicir os dous, de maravilla. É que os dous van a estar vos. Xa, que fixéchelo ben, Os dous van a estar vos. Parece que che van gustar os dous, Sí, pero teño máis debilidade polo chocolate negro. Bueno, pois imos sentar a Lola de Valga, despois terá que decidir que engaña, así que a zona de sufridores, despois chamamos, vale? Un aplauso para Lola de Valga, que está con nós hoxe no Voltas co Prato. Maravillosa, maravillosa. Begoña, temos aí a Mercedes, eu creo que é unha experta, unha auténtica experta en que maravilla. Hola, Mercedes. Aí está. Hola. Aí. Hola, Mercedes. Hola, Que tal? moi ben, e vosotros? Pois moi ben, Gusta cheado de Mercedes. amorodos con queixo? Sí, xa vexo. Táche preguntando, Begoña, eu non digo nada, sigue, Begoña. Que che parece? Parece ben como eu fixen? Sí, pareceme moi ben e moi boa combinación. Sí, é verdad. Eu tamén os teño feito así parecido, pero tamén teño feito algún parecido de Xulio, Bueno, moi ben. menos mal. Menos mal, di Xulio, oiches, Mercedes, dixeronme que eras unha auténtica experta, unha mestra dos xeados, é certo? A ver, non, experta non e mestra tampouco. Eu fago para a casa, para os meus netos, para os fillos e para nosotros tamén, para mí e para o meu marido. Que bonito, que rico. Pois si che sobran, mandan uns poucos, vale? Sí, non hai problema. O que pasa é que a mellor perden algo de frío, polo camiño. Pero mándoche unha bolsa destas congelador, non te preocupes. Vale. Mercedes, un bico moi grande, grazas por chamar, xa sabes que podes virte as portas do Voltas co Prato abertas para ti cando queiras, vale? Vale, moitas Veña. gracias. Veña, hasta logo. Un biquiño. Tal oíño. A xente está vendo na casa que Begoña xa ten aí preparado, xa triturou, non? Un pouco os Sí. seus xeados, Mira. xa estás listos e creo que van ir os dous ao congelador. Sí. Tanto os teus como os de Xulio. Cantas Sí. horas? 3, 4 horas. Son 3, 4 pequeniños. horas, Eu os creo que dous. con 3 chegalle, porque son Sí. pequeniños. Sí, por lo Pero bueno, tanto. depende tamén do molde. Se o molde é máis grande, por máis horas. Pois 3, 4 horiñas vou nos deixar indo ao congelador. Mentras tanto, eu voulle contar cousiñas a Galicia. Así que vos ao congelador, eu a contarlle cousas a Galicia. Porque dende hoxe ás 5 da tarde é verán. Acaba o colexio e volven os nenos á casa. As dos avós, en moitos casos. E por iso queremos botarvos unha man dándovos ideas para cociñar con eles. Así que facemos xeados, pero non os típicos polos de toda a vida, con zume un pouco máis. Non. As nosas propostas levan nata, froita, chocolate, améndoas. E son moi sinxelas. Xa logo, se queredes complicarvos, podedes bañalos en chocolate, galleta, froitos secos, perdón. Xa veredes que maravilla facemos nun momentiño. Lembrade que todo estará como sempre. En donde? A ver, que vos escoite eu. En donde? Nas nosas redes sociais, en @avoltascoprato, que somos pretos. Están tirando todo aquí detrás, non sei que pasa. @avoltascoprato, é a cociña en directo, que ás veces caen cousiñas e nós temos que apañar. Vamos con Xulio Mato, veña. Xulio, ti non fuches, non? Unha canteira, Ti unha canteira, de verdad, De verdad. A cociña en directo é o que ten, señores, verdad? Sí, o raro é que non me pasa a min. Porque non antes... Mira, non quero nin mirar. Begoña, estás ben? Sí, estou de maravilla. En 2 minutos teño todo listo. Xa, igual non o vedes, pero tirou por aquí, que é? Leite nata? Leite nata, que é? Un pouco de nata. Un pouco de nata, que che cae A por todo aí. o mundo lle can cousas, Eso, cañotas. A todo o mundo lle can cosas. Vamos a cañotas non, facer caso a Xulio Mato. Veña, deixa que vai limpar a nosa queridísima Begoña. Que estás facendo? Mira, estou facendo un dos toppings, vale? Estou picando unhas galletas que se dé un poquinho así co rodillo para Espera, armagalas. estás chamando topping, pero eu creo que vai ser como un rebozado, non? Bueno, un rebozado. Sí. O topping eu chamo ya todo que sea Pa acompañar, para non? rebozar, adornar. Sí. Vale. A galleta Entón, que vai máis levar- me gusta, esta é unha galleta que ten un toquiño así, un poquinho acaramelada. E a mí gustame, sobre todo que queda moi crujiente. Non facemos moído de todo, ves que tiña así algún Sí. tropezonciño. E botámoslle un poquinho de amêndoa que nos sobrou, tamén para que quede un poquinho máis crunchy. Vale? Entón, Estamos escoitando unha voz por aí. Sí, Pode ser. Pode ser, estábamos escoitando unha voz Sí. por aí. que era? Sí, é o que ten, o sea, a cociña en directo é increíble, de repente escoitamos xente falando, de repente caen cousas, é o que hai, é así, eu creo que é Xulio que está un pouco así... Eu? Non, Non sei, estás ben? eu estou ben. Ti estás ben? Eu estou de maravilla, aí temos o topping de Xulio xa preparado, vamos ver se Begoña xa está reconstituída de novo. Vamos con ela. Hola, Begoña! Hola, estou reconstituidísima. Eres tía que tiraches a nata? Sí, pero xa limpei. Xa limpou a nata. Ahora Sí. molaba que nos puxeran, sabes, en blanco e negro. Así, que estiveramos en blanco Non e era negro. blanco, negro, era azul. A ver, xa o sei, home, pero é bello como a ti. Pois mira, collí unha manguiña, teño o chocolate fundido, Vale. e voulle facer un cortiño pequeniño para facer como uns fíos. Porque aí tes unhos amorodos pinchados, non? Pinchados, sí. E vou nos pintar
para acompañar os xeados. ¡Hala, qué rico! Así. ¡Qué rico! ¡Qué pasada! Está quente, O que, a crema? Isto, Está te queimando? un chisco. Eres... Oxe, o que non lle pasa hoxe a Begoña, Hoxe de verdade. vou a full. Hoxe vai a full. Queres que che dé algo para non queimar? No, vou ben, non te preocupes. Estás ben? Sí. Pois ben, é o momento de repartir cartiños. Imos alá, con que froita elabora a Begoña o seu xeado? Amorodos. A ver, como fixeches? Amorodos. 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 Hoxe temos amorodos na voltas co prato. Que froita elabora a Begoña o seu xeado? Xa está. Josefa de Lalín, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Pode ser ti a voz que escoitamos contar hai uns minutos? Hombre, podía ser. Podería ser, sí. podería ser. Pois vamos a dar un aplauso, moitas grazas por estar hoxe connosco no programa, Josefa. Muy bien, gracias a vos. Gracias a vos. A ver, Josefa, ti eres de comer xeados ou non? Ay, sí, a mí os cucuruchos son os que máis me gustan, porque Ay. levan a galletiña esa tan rica. Y por eso. Eses teñen ademais o engadido de que abaixo de todo poñen de chocolate sempre, verdad? Sí. Sí, bueno, o chocolate non é o que máis se cadra me chista. A min a Ai, fresa, de fresa. Bueno, mira, pois mira, amorosos Gracias, como hoxe Josefa. Begoña. E aí está a pregunta de concurso. Con que froita elabora Begoña o seu xeado? Ai, coa fresa, coa que me gusta a mí. Moi ben! 50 briños que marchan para Lalín, Josefa, amorodos, moi ben. Gracias, guapos, simpáticos. Gracias. Moitas gracias. Chao. Moitas gracias, Qué maravilla, así da gusto levantarse. Seguir así. Moitísimas gracias, Josefa. Un bico grande, gracias por chamar. Hala, Chao, un chao. bico, hasta logo, Hasta logo, chao. Estou escoitando, é que isto vai moi rápido. Estou escoitando xa a ovella, e iso é porque Temos listo todo. temos a neveira xa lista, veña. Xa refriaron os xeados. Base televisiva, pasaron 4 horas, non? 3, por ese tamaño, 3, 4 horas. 3, 4 horas. A ver, E aquí está, sacade aí. os xeados congelados. Atención, Galicia, os xeados conxelados de Julio Mato e Begoña Vázquez. Un aplauso para eles. Maravilla, maravilla. Bueno, Estades vendo os de Xulio Mato aquí, que son auténtica delicia, é o que estamos a de ver. chocolate. Entón, agora, como temos aquí un baño de María que utilizamos Ai, que os vas o derreter. noso chocolate, no, é que Seguro? senón, claro, necesitamos que nos desmolde, entón, ves? Aí está, un poquinho de agua quente, sálenos enseguida, mételo un segundiño, e xa nos quenta as paredes. A ver, Ti eres como un mago. vamos a ver, un mago non. Eu son un práctico. É como un mago. Mira. A ver, quero que Démoslle vexan aí. na casa, darlle unha voltiña. Dame unha voltiña Auga por do agua baño de quente. María, Eso é. pamba. Un poquinho máis. Un poquinho máis, que ainda non derreteu o suficiente. Claro, no, que necesita, claro, temos que derreter todo o Sí, sí. chocolate que temos alrededor e ahora, ves, como xa empeza a afloxar. Hola. Herbala mamán, cara. Resbala chamar. Sí, no, herbala mamán porque a teño mollada. Está nerviosiño porque estou aquí ao seu lado, ao seu carón. Non pasa nada. Valo, Este non valo, sae. valo. Non lle vais a ir. Oye, Bueno, os xeados mira, teñen pintados. mira. Así. Facemos así Sí. e ten que nos salir enteiro. Aí está. Vale. Hola, que maravilla. Don Xulio Mato. E agora o que fago eu, Maravilla. o que fago eu é, neste chocolate quente, metémolo así. un Ostras, pero non se pouquiño. che derrete, de verdad. No, que nos fai, ves, está moi frío, hombre. Son 4 horas de nevera e agora botámoslle este crujientiño por riba e nos queda... Bueno. Xeado, Que auténtica maravilla, Que auténtica maravilla Este para os vocho- máis cativos da casa. Vocho guardar Un despois aplausiño para para ti. Xulio. Vocho Un guardar despois aplausiño. para ti. Que crack, Que crack. E agora vou ir facendo isto con todos. Entón, ti vas ben? De Vou momento. moi ben, sí. Pois Bueno, veña, vou rapidamente se ver dou como vai. desmoldado eses. Se dá desmoldado, vamos seguir cos seguintes. Mientras tanto, vamos con Begoña, veña. A ver, Bego. A ver. Bego está un pouco máis decorativa, máis creativa. Begoña quere É un mostrarnos pouco os de seus xeados. chocolate con os toppings que podemos comprar Bueno, e mercar bueno. en calquer lado, mira. Bueno. Que Pegamos un bonito, pouco. Que pasada, Vai, Galicia. Hola, mira que venlles a este tamén. Si, paso eu tamén sempre por un pouquiño de Do baño de María. do baño María e pois Entón. teño adorno co chocolate. Vale, o chocolate branco, E despois así, por os toppings. E pois por os toppings. Enfría moi rápido, hai que darlle... Rapidamente. Por favor, señoras e señores, outro aplauso. Xa sei que son pesado, pero un aplauso para Begoña porque é maravilloso tamén. Que pasada. Creo que chegou o momento de falar co público. Imos falar coa convidada de hoxe a ver que nos conta. Veña, arranco paló. Poñedeme... Aí. Ah, mira, vos blanco e negro. Hola. Veña, hola, que tal? Como estades? Aplaudir. Hola, Lola. Hola. Que tal? Moi ben. Como estás? Uf, con ajo na boca xa. Non sei se o dixeches de verdade ou de mentira. Dijo de verdad. De verdade? Sí. Sí, están dicindo aquí ao lado. De verdade. Sí, sí, é verdade. De verdade. Teñen os dous unha pintas. A verdade é que sí,
Eu estaba un pouco a expectativa, pero creo que vou levar, os que sobren vou nos levar eu para a casa. Bueno, teño casi máis dereito que ti. Pero o dereito aquí é un pouco relativo. Eu é pos netos e ti nos tes. Pero teño 2 gatos. Ah, bueno. E ao mellor teñen fama cando chega a casa. No helado non. Entendes? Non. Non, non me deixes. No, dixo que o gato non come helado. Quédenche 2 minutiños para probar, vale? Vale. Un aplauso para Lola de Valga, que está con nós con a Voltas co Prato. Outra vez, outra vez! Outra vez! E agora poñemos color para que se vexe esta maravilla. Imos aló, a ver se sae. Color! Epa! Que chulo, biches? Biches, xa funcionou. Benvidos a 2023. Benvido, sí. Antes Mira. estábamos na época de xulio, agora estamos na actualidade. Na túa, Na piña. na túa. A ver, quero ver esta xeados de maravilla. chocolate, Hola. cobertos de chocolate. Que boa e a idea. mi- Puxo e a miña todo- galleta. puxo todo Posémolo xeo. no xeo. Claro, para que ahora podámoslo coller Moi e que ben. non se nos derrita. Oe, de verdad, E ahora a ver se me sale outro. Veña. Todos son uns artistas, eu non me canso de meter con Xulio. No, pues Pero parece que non. Pero disfruto. Veña, pregunta de concurso mentras tanto. Con que decora Xulio os xeados? Con chocolate e galleta, Segurísimo, non? segurísimo. Non hai ninguna mínima dúbida. Non hai ninguna dúbida. Mira, este queda dentro. Ese non lle sabe. Con que decora Xulio os xeados? Con chocolate e galleta. 664 4834 19 se é o teléfono de Voltas co Prato, chamade porque hai 50 euriños en xogo e nós marchamos xunta a Begoña. Imos sola. Ai, xa me cansei de tanto andar. Madre Bueno. mía, menudo traballón. Fixadevos no empratado de Begoña. Pode haber un empratado máis bonito con esas Ala, cores, con ese vamos rosa, ese poñer vermello, calgunha. ese branco. Que Home, que as cousas ben pasada. feitas ben parecen. No, A ver, no, de verdade que sí, de verdade que sí. Nada que ver. Dá gusto. Nada que ver con Nada qué. que ver. Nada que Con ver facelo con qué. máis, o fan mal. Creo que nada que ver co de Xulio, dicía Begoña. No, non o vin. Seguro Non que o están, seguro que están ben. Bueno, chegou o momento de que veña a nosa convidada de hoxe a probar, así que chamamos cun fortísimo aplauso a Lola de Valga, un aplauso para ela. Vente, Lola, que vas a probar. Vente por aquí. Veremos a ver, Mima, teño que probar todo. No. Tens que probar un anaco de cada, que o resto xa sabes que o levo eu. O resto levo eu. E que isto ten unha pintaxa todo, Bueno, mira, Uah. chegou a praia, o verán, chegaron os netos á tua casa, e nós Non chega, van chegar a van nós. chegar. E nós traemos xeados para que os convenzas coas túas dotes culinarias de aboa, de superaboa. Así que cando queiras, Dios Lola, mío. Fantasía, Begoña. proba. Fantasía. Proba aí. Isto, A ver. Nervios, tensión no plató porque hai 2 xeados espectaculares e a ver que engaña hoxe no Voltas co Prato, Ollo. Manuel de Vigo, que tal? Boa tarde. Hola, buenas tardes. ¿Qué Manuel, entre o calor que te desei en Vigo e os xeados creo que te estás derretendo agora mesmo, non? tal? No, eu teño aquí no congelador helado para despois máis tarde. Pero escoita, os teus seguro que non son caseiros como estes. No, pero de vez en cuando fajo o seu, Ah, bueno, por moi ben, mira. Eso é o que nos gusta, que a xente practique na casa, Manuel. Por 50 Iso é euriños. Con que decora Xulio os seus xeados? Con chocolate e galleta. Moi ben, 50 euros que marchan para Vigo, para a cidade olívica. Que maravilla. Manuel, Venga. se eres de facer xeados, tens que vir facer algo aquí ao programa, é así. Pero non teño un kilo, quédame moi lesos. No, pero escoita, eso falámoslo, poñoche un taxi, non te preocupes. Pero un taxi de aquí a aí queda, sale moi caro. Non te preocupes que yo podo sacar do soldo estes dous. Non te preocupes, se é por iso, non te preocupes. Un bico grande, gracias por chamar. Igualmente, Chao. venga. Hasta luego, chao. Chegou o momento. Que nos va a Lola de sacar, Valga. que nos va a sacar a nós do sueldo. Xa, tens razón, Sí. tens razón. Mais xa non vos podo sacar eu, a verdad. Bueno, hoxe cociñamos, preparamos xelados espectaculares, xeados para os cativos da casa ou para os maiores tamén, que moitas veces sí que interesa facerlle aos maiores. Lola de Valga, despois de probar o de Amorodos de Begoña e o de chocolate de Xulio, quen gaña o Voltas co Prato o día de hoxe? os dous están chapón, pero xe quedo-me cos de Begoña. Begoña Vázquez, a pesar de que non lle gustaba. Bueno. Lola prefería o chocolate, pero ao final escolleu o de Amorodo de Begoña. Saltou a noticia na Voltas co Prato, como pasa moitas veces, señoras, señores, queden coa actualidade. Que hora galega nós merendamos fresquiño no primeiro día do verán, a Voltas co Prato con xelados. Chao, ata mañá.